collemos contos. Mateu, cal é o teu conto favorito? Un joven españadente. E o teu? Pablo, para ti que é unha biblioteca? Donde hai que deixar ler e ter silencio, donde hai moitos libros. Cal é o teu conto favorito? Martiña. Para mí, unha biblioteca é o lugar dos meus soños, porque hai un montón de libros para elixir e ler. Cal foi o vosso último libro que lestes? Ou o vosso favorito? O meu, o pollo que parece un tiranosaurio. O último libro que li foi o de A bruxa doente. Para min a biblioteca é o mellor porque os libros son moi bonitos. Para min a biblioteca é o lugar dos meus soños porque os libros son moi divertidos e podes te divertir leendo. Para min a biblioteca é onde se recopila información. Para min, unha biblioteca é un sitio con un montón de libros de todos tipos. Cal é o teu libro favorito? Pois os meus libros favoritos son os de Agus e os monstros. Unha biblioteca é unha habitación chea de aventuras. E o meu conto favorito son os contos de Wattpad.